En que considera que consiste o proxecto europeo? Bueno, vamos a ver, Europa naceu basicamente para dous motivos, non? Por un lado, pois para evitar as guerras no chan europeo entre Francia e Alemania, que asolaron Europa nos dous séculos, no XIX e no XX, e por outro lado para crear unha unidade económica que competise con Estados Unidos, non? Sobre a base destes dous obxectivos básicos, pois naturalmente se intentou crear unha unidade económica que despois se transformase nunha unidade política que instaurase un modelo social europeo que instaurase, digamos, se pode decir así, un capitalismo de rostro humano que tal vez é precisamente o que está en quebra no momento actual. Cara onde cree que se dirixe este proxecto? Pois a verdade é que é difícil, porque efectivamente un non sabe se hai alguén na ponte de mando ou se todo isto é producto do azar dos que dominan, non? É difícil responder esta pregunta en este sentido, non? Pero aparentemente o que as élites da Unión Europea en este momento fortalecidas, pois porque apenas se teñen que rendir contas ante a población europea, o que parece encaminharse é acercar o modelo social europeo precisamente ao dos Estados Unidos, non? É dicir, ao de unha maior desregulación financiera que creará, digamos, unha plutocracia europea máis poderosa e que significará un empeoramento xeneralizado das condicións de vida non só nos PICs, non só nos países do sur de Europa ou no caso particular de Galicia ou España, sino tamén en Alemania e nos países que se supón que son máis prósperos de capacidade industrial maior e todo isto, non? Creo que estamos nunha encrucijada da Unión Europea onde debería que manter, digamos, pois a especificidade do modelo social europeo, porque digamos que é o máis civilizado, nosotros o mundo é cruel, e o máis civilizado que en este mundo cruel existe ou existía, pois era a Unión Europea frente ao capitalismo estadounidense por un lado e frente às novas formas de capitalismo como as da República Popular China, que teñen graves problemas de sostenibilidade futura, pero que en este momento pois tiran a baixa e crean unha orde xeopolítica nova que axuda a destruir o que foi o estado de benestar europeo nas últimas décadas. En que distinguen os intereses da Unión Europea dos intereses económico-financieros das corporacións estadounidenses? Hombre, a ver, Europa é Europa e Estados Unidos é Estados Unidos, non? Isto quere dicir que obviamente as empresas europeas e as estadounidenses teñen intereses distintos. Naturalmente poden competir sobre bases moi parecidas, que parece que é o proceso no que andamos, non? Pero precisamente a desaparición da política de bloques entre de un lado a Unión Soviética e de outro lado os Estados Unidos, que garantizaba unha certa estabilidade planetaria, pois parece estar dando paso pois a unha nova situación que a veces parecese a da fins do século XIX, non? É dicir, unha política de hexemonía dos estados, non? Que, como vivimos nos tempos en que vivimos, pois basicamente se produce a través de non sei se chamar de guerras económicas, e afortunadamente por oposición ao que era o caso hai 100 anos, donde todo isto se resolvía dun modo máis bravo, non? máis militar, non? Pero bueno, parece que hai un combate pola hexemonía mundial. Hai que recordar que as élites estadounidenses están convencidas de que están ao inicio dunha fase de decadencia, que é máis que determinadas opcións estratégicas bélicas en Irak ou en Afganistán probablemente se explican polos oleoductos que existen nesa área. Europa, en realidad, é menos importante para eles hoxe, porque os estrategas estadounidenses realmente miran máis para o Pacífico e as inversións bélicas estadounidenses en barcos e todo isto pois miran máis cara ao posible enemigo que é China e realmente pois eso, Europa é a maior potencia económica do mundo, sigo sendo, pero do punto de vista xeoestratégico pois en este momento parece que os Estados Unidos miran, insisto, máis ao Pacífico. Unha vez, repito, de todos modos, que quede claro esta idea. Entre as empresas americanas e as empresas europeas, pois hai
obviamente diferencias, hai intereses diferentes, non? Pois léase o sector aeronáutico ou tantos outros, non? Entonces, bueno, pois é unha competencia que parece que se está resolvendo, facendo que cada vez máis o modelo europeo se asimile ao modelo americano. Así que, pois no futuro é moi posible que a sanidade europea seña tan injusta e cree un número de enfermos e de mala atención sanitaria e de cadáveres, se unha dice de modo máis brutal, como é o caso na moi deficiente sanidade estadounidense. Moitas gracias.